Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Costureirinha
para a dama que vai casar. Costurei minha galega, tu estás
Costureirinha galega, tu que estás a costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar.
de costurar uma camisa de renda para a dama que vai casar. Bos días a todos e a todas. Benvidos a este Centro Cultural e Veciñal de Valadares en Vigo. Nos somos Mercedes Prieto e Monse Rivera, as Armadanzas. E temos un espectáculo no que creamos pontes entre Galicia e Portugal a través da lingua e do baile. E hoxe seremos as encargadas de conducir este acto que se está a retransmitir en streaming dende www.pontenasondas.org. E aproveito para darvos as grazas por estar aquí hoxe en nome de Ponte nas Ondas e tamén mandar un saúdo moi forte aos que nos estades seguindo en streaming. Nesta edición, non estaba ligada, nesta edición apresentaremos os vencedores do 8º concurso Imaxes do Patrimonio, organizado pela Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Neste concurso todas estas escolas participaran, mas nem todos gañaron, non é? Entón, algunhas persoas vão ser chamadas ao palco porque foron premiadas. Imos presentar as escolas que estamos aquí e pedirvos que saudedes, que vexamos onde estades e que sodes
para darvos así a benvida. Então, onde que estão as pessoas do agrupamento de escolas de Val de Tamel de Barcelos? Un aplauso. Bom dia. Obrigada por estarem cá. Saudade e que reciba o aplauso o CI plurilingüe da Ramallosa de Teo, o meu concello. Onde estades? E agora, onde que están as persoas do CIP Plurilingüe 6 do Nadal de Vigo? Bo día, bon día. Onde está o CI Atín de Cela de Mos? Un aplauso. E agora, onde están estes son adolescentes? Os do IES Xulián Magariños de Negreira. Vieron de lonxe. Un saúdo para o IES Carlos Casares de Vigo. E onde que están os alumnos do IES Antonio Fraguas de Santiago de Compostela? ¡Wow! Estos fan máis ruido. Onde temos o agrupamento de escolas de Monsao? Un aplauso para eles. Día. E onde que están os do CIP Sequelo de Marín? Bon día. O CI do Foxo da Estrada? Ai, Benvidos. son moitos. E CIFP Universidade Laboral de Culleredo. Bon día. Un aplauso para o IES Virxen do Mar de Noia. E agora, de longe, a Escola Secundaria Rodríguez de Freitas do Porto. ¡Wow! Ben, vieron con enerxía, Sí, non son moitos, pero teñen forza. Teñen vos, teñen vos. Os que xogan na casa, IES Baladares de Vigo. E agora, o IES Alexandre Bóveda de Vigo, tamén daqui, de Vigo. De Vigo, onde están? Estos son máis discretos. Están ali, están ali. Sí. Rematamos esta benvida co IES Salvaterra de Miño. Moi ben, eu tamén son de Salvaterra, son a vosa veciña. Hola. Moito obrigada pelo vosso traballo e pelo traballo dos vosos profesores. E a quen agradecemos inmensamente o esforzo en apoialos nesta tarefa de busca de imaxes lindas e por estaren aquí hoxe neste día de xuva. Antes de continuar, temos que agradecer a directiva do Centro Veciñal e Cultural de Baladares, onde nos encontramos o acollemento nestas instalacións que nos van permitir pasar unha mañán agradable de lecer co patrimonio. Grazas a Ana Pérez Dávila e Nieves Prado Pena. Tamén queremos agradecer o apoio da Diputación de Pontevedra, representada aquí pola vicepresidenta Luisa Sánchez e da Xunta de Galicia, representada polo conselleiro de Cultura José López e pola inspectora de Educación de Pontevedra Raquel Gómez. E nesta oitava edición, correspondente ao ano lectivo 2024-2025, recebemos máis de 500 imaxes, incluindo 45 podcasts de escolas galegas e portuguesas. Pedimos unha grande salva de palmas a todos os participantes. Entón, agora vou dicervos os nomes dos responsáveis pelos premios, o xuri. O xuri foi composto por Cristina Sánchez Carretero, antropóloga, Verena Seba Nogueira, tamén antropóloga, Cristina Rocha Novoa, fotógrafa e, por último, Francisco Valcárcel, profesor e representante da ACP Ponte nas Ondas, que actuou como secretario do xuri con voz máis sen voto. Ao longo destes 8 anos que leva convocado este certame, recolléronse máis de 5.000 fotografías e podcast. Todo este material tédelo a voso dispor na web pontenasondas.org e en www.escolasnasondas.com. E agora queremos proporvos o primeiro movimento de danza, o primeiro momento para esperguizarnos e danzar un bocadiño.
Então, vocês conhecem o baião? Alguém conhece uma dança que se chama o baião? Os do Porto, não? O baião. Conhecem? Eu non coñezo. Tu não conheces? Não. É uma dança muito engraçada, não é? Engrasada. Engraçada, sim. As danzas non teñen grasa, Mercedes. Não é essa graça. Engraçado é algo divertido, é algo fixe, bonito, não é? Ah, vale, vale. Sim. Por que é engraçada? Porque temos de meter as mãos na cintura e mexer a anca. A anca. A ras teñen ancas, nós non temos ancas. Temos ancas, sí, esta parte do corpo. Ma, eso é a cadeira, Mercedes. Como a cadeira? A cadeira é onde sentamos o rabo. Que rabo? Eso é o cu. Ai, non digas cu. Por que non digo cu? Porque cu en palavrón, en portugués, non se pode dicer cu. Dice rabo ou rabiño, non é? Ai, rabo. Va, isto dá moito que pensar. O sea, o galego e o portugués son dúas linguas casi a mesma. Pero, sin embargo, hai palabras que as que nos referimos a cousas distintas. Sim, e saben como se chaman esas palabras? Son os falsos amigos. E temos de aprender as dúas linguas, porque há moitos falsos amigos nestas nosas dúas linguas. Así que, xa sabedes, se ides a Portugal, si vos din que ten grasa e que é algo bo. Isto chamase Anca. anca, eso, anca. Non digades cu Non. e usade o rabo ou rabiño. Usalo. Pronto. Então, eu acho que já não vamos falar mais, Monse, porque estas pessoas chateiam-se, ainda por cima é um público espantoso. Pero, Mercedes, como lle chamas espantoso o noso público? Que son todos maravillosos, están aquí mirando pa nós. Por iso son espantosos, son moito bons. Ai, outro falso amigo. Vale. Pois veña, imos Então vamos, imos bailar. Como é? Vamos levantar o rabiño das cadeiras. Pode ser? Vamos, embora. Toda a gente, vamos. Embora. Temos as mãos livres. Deixem os textos. Os premiados podem deixar os textos. O primeiro que vamos fazer é o refrão. É aquela parte que se repete mais vezes. Vamos fazer assim, um suspiro. E dizemos ai. Outra vez. Ai. Metemos a mão na cintura e mexemos a anca. Agora que me meneio e que me rebolo. Este rebolar agora está nas ondas, na moda, não é? Vocês sabem fazer o perreo. Agora que me rebolo. E há uma parte na que me sacudo são os ombros, está bem? Rebolo a anca, as cadeiras e sacudir ombros. Ok? Vamos lá, outra vez do princípio. 1, 2, 3. Ai, agora que me meneio e que me rebolo. Nos braços, levantamos um braço, podemos rodar a mão assim e podemos dar a volta no sítio. Nos braços do meu amor, ai, agora que eu me consolo. Sim? Temos o refrão? Sim. Ai, agora que me meneio e que me rebolo. Eu não vejo rebolar essas ancas. Temos de ver aqui assim. Alguns sim, mas pronto, pode estar melhor. E depois os braços. E depois, a outra parte. Tu sabes dançar rumba, Monse? Eu sei danzar rumba, son unha experta en rumba. Então vou-te deixar aí esta parte. Vale. Pode ser o baião, se faz favor. Vamos começar a aquecer. Então, pé para um lado e para a outro. rumbear todos un pouquiño. Que a pagaeira deita pó. Encosta-te a mim, amor, que eu já não posso. Vamos, um pé para um lado, outro pé para o outro. Veña, estes rumbeiros. Que a pagaeira Sin vergoña, que non pasa nada. Encosta-te a mim, amor, que eu já Atenção, vem o refrão, agora. Ai, Agora que me maneia, rebolamos e rodamos para o outro lado. Outra vez. Ai, agora que me maneia, rebolamos. Isso, rodamos para um lado. Melhor agora, consigo ver-vos. Boa. Tens uma pagaeira à porta, não a sabes embalar. Tens o teu amor ao lado, não sabes namorar.
Está lindo, está lindo. Espectacular. Boa. Atenção, atenção, refrão. Agora. Ai. Anca. Sacudimos os ombros, agora sacudir os ombros. Outra vez. Ai. São os ombros a seguir, está bem? Sacudimos. Às vistas do meu amor, calço, botas, chapéu e tudo. Boa. Não tem costas à carreira, ai que a parreira deita pó. Encosta-te a mim, amor, esta noite não durmo só. Não tem costas à carreira, ai que a parreira deita pó. Encosta-te a mim, amor, que esta noite Atenção, atenção, atenção. Ai. Agora é que me maneira, Que me rebolo. nos braços do meu amor. Ai, agora é que me conforto. Outra vez. Ai. Agora é que me maneira, que me rebolo. Nos braços do meu amor. Ai, agora é que me consolo. Ui, isso é muito difícil. Cambio. Atenção agora. Ai. Agora é que me maneira, Que me rebolo. nos Vamos. braços do meu amor. Ai, agora é que me consolo. Seguimos. Agora é que me maneira, que me rebolo. Nos braços do meu amor. Ai, agora é que me consolo. E acabamos com ai, bravo! Muito bem, muito bem. Ok, agora que já sacudimos um pouquinho, já estamos mais atentas e atentos, mas precisamos de silêncios, faz favor. Respiramos. Ok, obrigada. E sem mais demoras, vamos à cerimónia de entrega de prémios. O júri concordou unanimemente e fora de todas as categorias em atribuir 3 menções especiais. A 3 escolas pelo seu traballo geral. A primeira destas menções é para a Escola Secundária Rodrigues de Freitas do Porto. Aí están. Qual foi o seu traballo? Un traballo moito interesante. Foi un traballo que se chama 99 anos, 99 fotos. Este pequeno documentario é resumido nun fragmento adaptado de un proxecto realizado este ano pelas turmas do 9º ano, todos son 9 aquí, desta escola, para conmemorar os 99 anos, o 99 aniversario da profesora Raquel Soeiro de Brito e que aborda imaxes do patrimonio de toda a área de lingua portuguesa. E o profesor António Alexandre Correia Cardoso, o responsável por este proxecto. Pode ser visto na íntegra no canal do YouTube da escola e entrega o premio Don Santiago Veloso, presidente de Ponte nas Ondas. Fotografía. A segunda mención especial é para o IES Valadares de Vigo. A través de Onda Valadares promoveu un proxecto implementado nas aulas por Andrea de la Torre, profesora de Historia, e Mariluz Campos, profesora de Lingua Galega e Portuguesa. Como parte deste traballo, a profesora de Matemáticas creou un programa de radio, un retrato da familia, e un espacio web especial onde se recolle todo este traballo.
Máis información na web do centro. Que suba un representante do Instituto e entrégalle o premio a Ana Pérez da Vila, presidenta do Centro Cultural de Valadares. Foto. E a terceira e última menção vai para o IES Alexandre Bóveda, de Vigo. A Carón da Noca. Ao Carón da Noca é o proxecto escolar coordinado pelo profesor Quique Estévez, un proxecto que comezou no ano 2021-2022 e que coleta imaxes e tradicións orais das familias dos alumnos. E este proxecto foi ampliado coa criación dun clube de regueifas, muito interesante. Todo este traballo está reunido no site A Carón da Noca e agora precisamos dun representante do Instituto que debe subir ao palco para receber o premio das mãos de Chus Álvarez Paz, secretaria de Ponte nas Ondas. Desculpa, Chus. Continuamos co acto e chamamos ao estrado os que acadaron unha cesi na categoría de primaria. Diego Mingotes López, do CEI Plurilingüe 6 do Nadal, de Vigo. Eva Vilas Comesaña, do CEI Atín de Cela de Mos. A Débora Vilas Boas, do agrupamento de escolas do Val do Tamel de Barcelos, e a Xavier Taberna Calvo, do CEIP do Foxo da Estrada. Diego. Vamos. Vades ter momento de aplaudir a cada un momentiño. Vamos chamar a Diego, sim. Diego recebe o premio pela fotografía intitulada Día de Labranza, da cual vai ler un texto. Sí? Diego. Ahora aplaudireo. Agora sí podes aplaudir. Espera, que creo que non está encendido. Veciños de Lordelo, aldea do concello de Mondariz, xúntanse no mes de maio de 1967 para labrar o eido da Cabadiña. Esta foto foi feita pola mestra Dona Lola, que nese momento ensinaba aos nenos da zona. Os veciños axuntábanse uns aos outros a labrar os seus eidos. Pódese ver que os únicos aparellos que usaban eran os sachos e os arados, tirados por vacas. Remataban a tarefa cunha merenda que xeralmente degustaban no sitio da labranza debaixo dunha boa sombra. O premio será entregue pelo membro da dirección da Ponte nas Ondas, Cristina. O premio. Sí, Cristina Rocha, membro do xuri. Podes subir, Cristina, dar o premio? Obrigada. Diego, mira de para aquí. Eva recibe o premio pola fotografía titulada Café nas Romerías.
e vai nos ler o seu texto. Entrégalle o premio Verea Seba Nogueira, membro do xurado. Bos días. A foto tomouse a mediados dos anos 50, nunha romería aos redores de Vigo. Eulogio e a súa dona Rosalía completaban os ingresos familiares acudindo ás festas da contorna coa súa máquina de café portátil. Nesta ocasión aparece pousada nun hórreo. Agora, Débora recebe o premio pela fotografía intitulada A Despedida, da cual era un texto tamén. Faz entrega do premio a Anabel Vila Álvarez, de Radio Piratona. Nesta foto do ano de 1961 estão várias tropas portugueses e entre estes companheiros de luta está o meu avô, do lado direito do barco. Estes tropas estiveram numa missão em Timor-Leste e este foi o barco que os transportou até terra. Depois de os ter ido buscar a alto mar, uma vez que o outro barco que os levou até lá não conseguiu atracar porque era de dimensões muito maiores, recorda o meu avô que o barco que saiu de Portugal demorou cerca de um mês até chegar a Timor. E na viagem tiveram alguns sustos, apanharam muito mau tempo, ondas gigantes e muito vento. Felizmente tudo correu muito bem e a família ficou muito feliz com o seu regresso, tempos impensáveis nos dias de hoje. Xavier recibe o premio polo podcast Vai de Boda, do que imos escoitar un anaquiño. Entrégalle o premio Xerardo Feijóo Rapela. O día 30 de xuño de 1967 casaban o tío Olimpio e a tía Lola. Son tíos por parte da mamá. Casaron na parroquia de Arcos de Burgos, en Cuntis, de onde era Lola, a noiva. O que vemos na foto é a entrada da noiva e o padriño da boda. O padriño era irmán do noivo. Achéganse elegantes á igrexa. El vai vestido con traxe de chaqueta e ela vai de negro. Casarían así as mozas de antes. Detrás deles podemos ver ao noivo e ao resto dos invitados e invitadas. Entre eles a miña boa Corina. Falamos co padriño, emigado no País Vasco. Xosé, que recordos che trae ver esta foto? Pues bueno, yo estaba en San Sebastián y
Entón, a seguir, chamamos ao estrado aqueles que obtiveran unha CSIC na categoría de secundaria. Son elas Xoana Vilar González Fernández, do Agrupamento de Escolas de Monzón, e Emma Dosil Camaño, do IES Virxe do Mar de Noia. Que me toca ahora? Toca a ti. A Xoana. É a Xoana? Non tens a Xoana? A Xoana non vai ter premio. Entón, dou a Emma primeiro. Entón, Emma. Emma recebe o premio pelo podcast Valores, do cal ouviremos un bocadiño tamén. Faz entrega do premio Francisca Alonso Brito. Emma. Esta foto foi tomada no ano 1962 en Boa, unha pequena localidade mariñeira. Na imaxe aparece a miña bisavoa xunto co meu avó, que daquela tiña só un aniño. A miña bisavoa tiña alrededor de 22 anos, era aínda moi nova. A pesar da súa xuventude xa tiña 2 fillos e estaba embarazada do terceiro fillo, mas iso non lle impedía continuar co seu traballo no marisqueo. Unha tarefa exixente e pouco valorada pero fundamental para moitas familias da costa galega. Ela erguíase moi cedo cada mañá, moitas veces antes do amencer, para ir á praia coa súa saca e os seus aparellos. Baixaba coas mareas, chovera ou fixese sol, e traballaba durante horas recollendo ameixas, berberechos e outros mariscos que logo vendía para poder traer cartos para casa. Sí que tiña a Xoana. Xoana recibe esta tesis pola fotografía titulada O casamento do meu tío avó Carlos, da que nos vai ler o texto e entrega o premio Francisco Barcálcer Piñeiro. Nesta foto está representado um momento marcante da história da minha família paterna, o casamento do meu tio-avô Carlos e da minha tia-avó Maria. Ao lado da noiva está o meu bisavô Abel e ao lado dele o meu tio-avô Abelino. À direita do noivo está a minha bisavó Maria e ao lado dela a minha tia-avó Alice. O casamento foi na Igreja Paroquial de Gondomil, em Valença, no dia 28 de janeiro de 1969. A foto está a preto e branco, por isso não conseguimos observar bem as roupas deles, mas podemos reparar que usam trajes muito simples de acordo com os costumes da época. Os homens estão de fato e as mulheres de vestido pelo joelho, exceto a noiva, que está com um vestido longo, com gola alta e um buquê simples. Esta foto é mais que uma lembrança familiar. É um fragmento do património material que faz parte da identidade coletiva. Mostra-nos como os costumes evoluem, mas também como é importante preservar e valorizar as memórias que nos ligam ao passado. Para continuar con esta entrega de premios cheos de enerxía, imos bailar outro pouquiño. Sí. Así que, veña, levantade os cus das cadeiras. Non se dis cu. Bueno, o rabo. Arriba, arriba. Veña, veña. Coñecedes algún baile que teñamos Galicia e Portugal? Ti coñeces algún baile?
Hai moitos, hai moitos. O xogo da carrasquiña, que en Portugal se chama a moda da carrasquiña. O pesiño. Que máis? O Señor da Serra. O Señor da Serra. Imos bailar o Señor da Serra. É moi fácil, é simplemente 3 pasos e un saltiño. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Así como estades nas cadeiras. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Veña que todos temos pés. 3 pés para un lado e 3 para outro. Imos para aquí, ahora para ali. Imos para aquí e agora para ali. Podemos darnos as mans. Entón facemos 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pero isto ten unha cantiga. Imos ca cantiga. O Señor da Serra ten unha serriña. Señor da Serra Repetide. ten unha... O primeiro verso. Pro lindo fillo que serrador. Pro lindo fillo que serrador. Para serra la madeira serriña. Para serra la madeira serriña. Pro lindo fillo que serrador. Pro lindo fillo que serrador. E non pode ser serrador, é que eu son filla de serrador e son... Bueno, podedes cantar serrador ou serradora, como que irades. Vou a subir un pouquiño de tono para estar un pouco máis cómodos. Entón, mentres decimos isto, dámonos as mans e temos que facer como unha serra. Eso quere decir que uns van para un lado e outros para outro. Ímolo organizar da seguinte maneira. Os impares van para a esquerda, os asientos impares, as filas impares van para a esquerda e as filas pares van para a dereita. Vale, para facer este efecto. A ver se o conseguimos. Veña, que isto non é doado. Uns van conmigo e outros van con Mercedes. Entón serían: o Señor da Serra ten unha serriña, o Señor da Serra ten unha serriña, pro lindo fillo que serrador, pro lindo fillo que serrador. Para serrar la madeira serriña, para serrar la madeira serriña, pro lindo fillo que serradora, pro lindo fillo que serradora. Xa está listo. Preparados? Non. Non había serras. Hai que organizar mellor isto. A ver, empezamos pola primeira. Primeira fila, para lá. Para lá. Segunda fila, para lá. Terceira para lá, cuarta para lá. Según vades vendo que van os compañeiros, vos ides. Vale, a ver se conseguimos facer deste auditorio unha gran serra. Unha serradoiro. Unha serradoiro, sí, vale. Vamos. Imos facer do auditorio unha serradoiro, que ben nos quedou. Estamos preparados? Dámonos as mans. Primeira fila, para lá. A primeira fila vai para lá, a segunda para lá. Unha. Deixamos que empeza a primeira fila. Vale. Unha, dúas, tres. O Señor da Serra ten unha serriña, o Señor da Serra ten unha serriña, pro lindo fillo que serrador, pro lindo fillo que serrador. Para serrar la madeira serriña, para serrar la madeira serriña, pro lindo fillo que serradora, pro lindo fillo que serrador. O Señor da Serra ten unha serriña, o Señor da Serra ten unha serriña, pro lindo fillo que serradora, pro lindo fillo que serrador. Para serrar la madeira serriña, para serrar la madeira serriña, pro lindo fillo que serrador, pro lindo fillo que serrador. Moi ben! Moi ben bailado, sí señor, así da gusto. Seguimos ca entrega de premios. Ben, a seguir, entón, chamamos o estrado. Non esta folla, esta. Respiramos, facíame falta respirar. E agora en portugués. Comezamos coa entrega dos terceiros premios. Que suba Julián Albores Fernández,
do IES Salvaterra de Miño, que gañou... Já está, calma. Gañou o terceiro premio do ensino básico e a súa fotografía intitúlase A Esfollada. E el vai lernos un texto e o premio será entregue pelo Francisco Xavier Salgado Couselo, membro da directiva da Asociación Ponte nas Ondas. Un aplauso, ahora sí. Nesta foto aparece a miña bisavoa Rafaela. A segunda comezando pola esquerda acompañada de varias veciñas esfollando. Que ten poucas pillas o mellor, non? Despois hai que cambiarlle a pila ao micro, Collemos estes de arriba. Si te acercas estes de arriba. Acompañada por varias veciñas esfollando millo no seu alpendre de Porto, Salvaterra e Miño. Polo que puiden saber, foi sacada a finais dos anos 60. Naquela época, nas tardes do outono, aproveitábase para facer este tipo de traballos nos que era común axudarse uns veciños a outros. Non faltaban nestas xuntanzas algún contiño ou algunha contiga que as facía máis entretidas. En ocasións, se a tarde estaba animada, podía alongarse ata ben entrada a noite. Co follato facíanse os sergóns que eran os colchóns que tiñan daquela. Agora que suba Hugo Lago Noceda Doís Antonio Fraguas de Santiago, que acadou o terceiro premio na categoría de ensino secundario. A súa fotografía leva por título Boa Caldeirada. Vai compartir con nós o seu texto e fai entrega Óscar Suárez Carbia, membro da directiva da Asociación Ponte nas Ondas. Na fotografía de 1950 podemos ver a papá Ramón ou Ramón Noceda, o meu tataravó, coñecido como Chevito. A imaxe foi tomada en Lariño, Carnota, por un veciño que regresaba das Américas cunha nova cámara. Papá Ramón volve a casa despois de traballar, cargado de polvos, que auguraba unha boa caldeirada. Era mañiñeiro e saía a pescar cunha pequena embarcación a remo, xunto cos seus fillos. O que realmente lle gustaba era pescar polvos. Na fotografía está posando cun croque que usaban para transportar as capturas, un pau cun gancho que requería habilidade para usar. Os polvos, antes de ser comidos, tiñan que ser mazados contra as rochas e despois secalos para conservarse ao longo do ano, pois non había conxeladores. A vestimenta típica incluía pantalóns arrufados e alpargatas de esparto, cunha boina para protexerse do sol. Destaca a cantidade de polvos que leva, algo impensable hoxe debido ás limitacións e ás épocas de veda. A pesca era vital para a subsistencia e as capturas do mar facilitaban a alimentación en tempos difíciles. A foto reflicte un modo de vida e a relación cos recursos naturais da época.
Ai, que nervos, estamos quase a chegar aos primeiros premios, mas primeiro son os segundos, non é? Enseguida, Ramallosa, de Teo, que conquistou o segundo premio na categoría de ensino básico. A súa fotografía intitúlase Cuando o traballo era unha festa. Ela mesma lerá o texto para nós e Irma Silva Herbella, membro da Asociación Ponte nas Ondas, entregalle o premio. Esta foto gústame moito. Aquí está a miña avoa, miña bisaboa e tamén a miña tataraboa, traballando xuntas alá polos anos 50. Estaba lavando a tripa para facer os chourizos, que era unha parte moi importante da matanza. Sempre me contaron que era unha festa grande, non só un traballo. Xuntábase a familia inteira e tamén os veciños. Rían, cantaban e, aínda que había moito que facer, pasábano ben. A miña avoa sempre dicía que daquela todo se compartía. A carne, o traballo e a alegría. A matanza era un momento para estar xuntos, para comer, cantar e agradecer o que se tiña. Aínda que non vivín aquela época, gústame pensar que a forza e o agarimo que había neses días aínda vive na miña familia hoxe. Que suba Hugo Medela Rial do IES Carlos Casares de Vigo, que acadou o segundo premio na categoría de ensino secundario. A súa fotografía leva por título Recollida de algas. Vainos ler o seu texto e entregalle o premio Nieves Prado Pena da directiva do Centro Cultural Valadares. Esta fotografía foi tomada nos anos 50 na praia de Panxón, Nigrán. Trátase da recollida de algas mariñas en Praia América, empregando un carro tirado por bois para utilizalas como abono agrícola. Era habitual estendelas na praia, fora do alcance do mar, durante uns días para que se deshidraten, e así ser máis manexables e moitísimo menos pesadas para o seu transporte cara ás fincas de destino. Habitualmente isto adoitaba levarse a cabo na época de outono, que é cando o mar de fondo arrinca as algas do fondo mariño e as leva ata as praias. E agora sim que chegamos aos primeiros premios. No ensino básico, a fotografía vencedora foi enviada pelo Daniel Felipe Alvelos Magallães, do agrupamento de escolas do Val do Tamel, de Barcelos. A súa fotografía intitúlase A arte do zapateiro e ele vai ler-nos o texto e o premio será entregue pelo Santi Veloso, o Santiago Veloso Troncoso, é assim, non é? O presidente da Asociación Ponte nas Ondas. Esta foto é de 1965 e apresenta o património artístico da época, a arte e o ofício do meu bisavô materno. Exercia a profissão de sapateiro, fazia sapatos por medida a partir dos moldes de madeira, como estão representados na foto e pendurados na parede. O meu bisavô já é falecido há muitos anos, era natural da freguesia de Alvarães, concelho de Viana do Castelo, e veio morar para a freguesia de Amorim, concelho de Barcelos. Com a arte de fazer sapatos, tornou-se na época um artesão muito conhecido na região do Alto Minho.
En secundaria, o primeiro premio é para Xiana Linares Gontán, do IES Xulián Magariños de Negreira. A súa fotografía leva por título Unha viaxe inesquecible. Xiana vai nos ler o seu texto e entregalle o premio á inspectora de Educación da provincia de Pontevedra, Raquel Gómez Fuentes. Ahora sí, aplaudide. Nesta fotografía en branco e negro, feita arredor do ano 1956, vese unha escena moi especial para a miña familia. O home que conducía a motocicleta é o meu bisavó Ismael, e a señora que vai no Sidecar é a miña tataraboa Manuela. Esta imaxe representa un día único para ela, porque levaba moito tempo soñando con ir á Coruña. Pero naquela época non era fácil chegar ata ali se non tiñas vehículo, así que o seu fillo, meu bisavó, decidiu cumprir o seu desexo e alugou unha moto para levala con el. A foto foi sacada nunha rúa con árbores altas que crean sombras no chan. Ao fondo vense bancos de madeira e coches dos anos 50 aparcados ao carón da estrada. O lugar transmite tranquilidade e parece un espazo agradável para pasear xa que ten moita natureza. O meu bisao Ismael aparece sorrinte, cunha expresión de orgullo e felicidade, xa que está cumprindo co soño da miña tataraboa. Viste un traxe escuro e camisa blanca, moi ben arranxado para a ocasión. Sempre me falaron del como unha persona amable e xenerosa, e aínda que morreu cando eu só tiña 3 anos, lembro que o quería moito. A miña tataraboa Manuela vai no Sidecar, vestida de negro, cun pano na cabeza e as mans pousadas sobre o colo. Ten un xesto tranquilo, como se estuvese disfrutando da viaxe. Para ela, este momento foi moi especial, porque ao fin estaba a vivir o seu soño grazas ao seu fillo. Esta fotografía significa moito para min, porque non só mostra un recordo bonito, senón que tamén representa o amor entre unha nai e un fillo. O meu bisavó fixo todo o posible para que a súa nai fose feliz, e iso pareceme demasiado fermoso. Ademais, gústame imaginar como sería aquela viaxe á Coruña, coa emoción da miña tataraboa ao ver a cidade por primeira vez. Bueno, dixeron antes, soy inspectora de Educación, represento neste caso a Consellería de Educación, e desde a Consellería de Educación queremos felicitarvos a todos e a todas os que participastes, non só os premiados, sino a todos os que contribuídes a recuperar ese patrimonio inmaterial que tanto trata de, que quere axudar a conservar, neste caso, Ponte nas Ondas. Felicidades a todos e a todas. Moitas gracias. Fermosísimas as fotografías. Agora chegamos á categoría dos podcast. No ensino básico gañou o premio Elsa San Jorge Pesqueira, do CIT Sequelo de Marín. O seu título é Ultramarinos dos Garridos nos anos 50. Vamos a ouvir un trexo. O premio será entregue por dona Luisa Sánchez Méndez, vicepresidenta da Deputación de Ourense. Pontevedra. Pontevedra. Ourense, disculpa. A fotografía dos anos 50 capta a ultramarinos de Benito Garrido e Dolores Dios. Situado primeiro na Praza do Regueiro, barrio que tivo moita vida gracias a lonxa. Máis tarde estaría situado na céntrica Rúa do Sol de Marín. Os ultramarinos non só eran os supermercados da época, onde se podía...
En día a secu- todas. Ai, perdón. Ai, perdón. Perdón. Bo día a todos e a todas. Eu teño aquí tamén o meu texto para dicir algunhas verbas. É un privilexio estar hoxe aquí. Como estades todos? Sí, me gusta. Pois, para a Diputación de Pontevedra hoxe é un placer estar aquí e participar neste acto. En primeiro lugar, eu quero felicitar a organización polo fantástico labor que realiza desde hai décadas na difusión e na salvagarda do patrimonio cultural. Tamén agradecer aos centros educativos, ás familias, educadores e tamén alumnado, profesorado, todos os que participan neste certame. A colaboración da Diputación de Pontevedra con Ponte nas Ondas consolídase, ademais, a través dun convenio para poñer en valor ese patrimonio cultural inmaterial. Estamos moi orgullosos de facerlo. Creo que este apoio institucional demostra o compromiso con novas xeracións e co tecido educativo. E permitidme subliñar dúas ideas. A primeira, o valor do patrimonio cultural inmaterial. O patrimonio que tamén, pero non só é pedra ou monumentos ou museo. Xa o vimos aquí. Son as músicas, as tradicións, os saberes, as historias familiares, as fotografías. E o certame As imaxes do patrimonio pon en primeiro plano precisamente esas imaxes, esas vivencias, o contexto, os relatos que viaxan de xeración en xeración. Ao facelo hoxe aquí, contribuímos a que non se perda o que xa non se volve a ver. E a segunda liña é a implicación das persoas novas, que é moi importante, e do ámbito educativo. Este certamen moviliza moitos centros de ensino, fomenta a participación do alumnado e as súas familias e promove que os mozos e as mozas se pregunten de onde ven isto, que é isto, ou que significou para o meus avós ou para a miña avoa ese momento fotografado. Ese diálogo entre xeracións é fundamental. A Deputación cree na educación patrimonial e o promove a través de iniciativas como esta. Eu quero, antes de rematar, pedir un aplauso ou unha salva de palmas para Mercedes e para Monse. Aquí detrás. Moitas grazas, parabéns. Quero darlle as gracias a Ana Pérez, a presidenta desta asociación, tamén está aquí hoxe Neves, porque Ana é unha gran defensora do patrimonio e sempre está a favor de loitar por as imaxes, o patrimonio cultural, toda a cultura galega e tamén agora a portuguesa. Entón, remato con os parabéns para todos os premiados, para todos os que participasteis neste certame e, sobre todo, para Elsa, que foi a que eu entreguei o premio. Así que, grazas a todos por facer posible este momento. Moitas grazas. Seguimos ca entrega de premios. En secundaria, o premiado é Jacobo Barreira Diz, do ciclo superior dual de Mecatrónica Industrial do CIFP Universidade Laboral de Culleredo. O seu título é A boa torneira. Escoitamos un anaquiño e recolle o seu premio das mans de don José López Campos, conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia, que tamén nos vai dedicar unhas palabras. Moi boas a todos, son Jacobo Barreira Diz, alumno de Mecatrónica Industrial no CIP Universidade Laboral de Culleredo. Esta muller que estades vendo é a miña abuela, con apenas 18 anos en Alemaña.
está traballando nun entorno en Siemens, que é moi raro naquela época, na que prácticamente só os homes traballaban no entorno industrial. Quero que a escoitedes ben, que vos nutrades dunha maravillosa historia de viaxes, dunha dificultosa emigración e dunha vontade férrea moi propia da miña abuela, como iredes comprobando. Grazas por escoitar. Entón, abuela... Bueno, moi bo día. A ver, como andamos de forza xa a estas horas? Son... A ver... É a 1:20, así que vamos perfectamente sobre o horario. Eu vou a ser moi breve, porque hoxe non é o día de grandes discursos, hoxe é o día de escoitar e de ver esta maravilla de proxectos culturais que hoxe nos traedes aquí. Por iso eu quero agradecer nada máis á Asociación Ponte nas Ondas por permitirnos unha vez máis, un ano máis, unha iniciativa máis poñer en valor o noso patrimonio. Agradecer tamén á Asociación Cultural de Valadares que nos acolle aquí na súa casa. Creo que tamén é importante que estas accións teñan un retorno e teñan, desde logo, un acubillo no propio territorio. Era necesario facelo nun espazo e creo que non pode haber mellor espazo que este para poder facelo. Así que darvos a noraboa a todos porque hoxe nos reunamos aquí. Ademais, un día fermoso. Antes, cando preguntou Luisa que tal estabades, algún de por aí dixo que non estaba ben, que estaba mal. Oye, eu recórdovos que hoxe é venres, que xa remataron as clases. Creo que non pode haber mellor forma de rematar unha semana, que seguro que traballastes moito, o profesorado tamén, para poder rematar unha semana difícil, unha semana que, ademais, vos digo, empezou o luns. Sabedes que o luns foi o día das librerías. Foi o Día Internacional das Librerías, un espazo maravilloso donde vos recomendo que vayades de vez en cando a mercar algún libro. E remata esta semana, remata este domingo, o día 16, co Día Internacional do Patrimonio. Polo tanto, unha semana maravillosa na que vos aconsello que tamén o domingo aproveitedes nesas xantares familiares que seguramente xuntades na vosa casa, mellor os avós ou vos reunides cos vosos papás, un día así máis tranquilos para estar cos papás e as mamás. Vos recordedes que é importante, moi importante, que entre todos teñamos moi presente que o patrimonio é o maior legado que recibimos. Aquí vedes dos vosos tataravós, das vosas aboas, dos vosos familiares que nos permitiron herdar moitísimas cousas, algunhas delas materiais, como pode ser algún rocho, algunha finca, algunha casa, outras delas inmateriais, como é a nosa tradición, a nosa cultura e fundamentalmente a nosa lingua. Por iso eu hoxe estou moi contento, porque ademais de ser unha semana moi especial, como vos decía antes, por esas dúas celebracións, tamén me encanta e estou moi feliz de vervos aquí falando un perfecto galego, falando un perfecto portugués, e sabendo e entendendo que as dúas linguas irmáns, o galego e o portugués, están feitas para podernos entender mellor. E así que saibades que ter unha lingua propia, como temos en Galicia, que é o galego, é unha das grandes xollas, un dos grandes privilexios que temos de ser galegos. Seguido cuidando moito, porque tamén é patrimonio, o noso idioma tamén é patrimonio, e a mellor forma de cuidar o idioma, pois xa sabedes cal é, que é falando, non? Así que vos animo a que sigades facendo gala dese galego tan fantástico que tú estes hoxe aquí, que utilizastes todos aquí, que sigades facendo gala dese maravilloso patrimonio que temos en Galicia, e que sexades vos, as máis pequenas e os máis pequenos, os máis novos, os que nos sigades ensinando aos maiores que nunca perdamos de vista que temos unha responsabilidade e un deber co noso patrimonio, material e inmaterial, que cuidalo, que transmitilo e, sobre todo, que é facer que os que veñades detrás, as xeracións que viñen detrás, vos sentades realmente orgullosos del. Moitísimas gracias, porque hoxe é un día moi especial, eu estou moi feliz, e hoxe acabo de ver que temos moi boa canteira en Galicia, que temos rapaces e rapazas, mozos e mozas, que estades moi comprometidos, que estades moi implicados e que sabedes da importancia dese legado material e inmaterial que é o noso patrimonio. Moitísimas gracias.
Chegado este momento do acto, queremos facer un recoñecemento público a unha persoa profesora que colaborou con esta actividade de Ponte nas Ondas dende o seu inicio e que está a piques de xubilarse. Pedimos que suba Guadalupe García Prieto do IES Antón Fraguas de Santiago e tamén que nos acompañe Santi Veloso, que vai tomar a palabra. Parabéns. Bueno, como vedes, ten un clube de fans numeroso. Ela é unha muller que leva participando desde o primeiro certame con intensidade, con un traballo espectacular no seu centro, porque moito do que vedes aquí detrás hai moitísimo, moitísimo máis. Vaise xubilar, queremos homenaxeala un pouco neste acto, porque persoas como ela pois son o futuro do noso patrimonio, porque o transmiten ás novas xeracións e comprométense con iso que a UNESCO considera que é importante, que é integrar ese patrimonio cultural que está alrededor da escola dentro da aula. Parabéns e ata sempre. Grazas a Ponte nas Ondas por todos estes maravillosos anos. Para min foi unha honra e estou feliz de estar hoxe aquí, despois de 8 anos, co meu alumnado de segundo da ESO do ano pasado, porque isto é un traballo. Tamén felicitar ao profesorado que, como ben dicía o compañeiro, está detrás de todo isto. Sin vós, compañeiros e compañeiras dos centros educativos, isto sería imposible de facer. E detrás destas fotografías maravillosas hai un traballo non só de escribir os textos, de corrixilos, de dicirlos, senón de motivar o alumnado, de que rebusquen eses fallados de seus avós, que cada vez é máis difícil de que teñan relación co que a aldea, co que eran os traballos de antes, pero sempre, sempre conseguimos. Parabéns aos mestres e mestras por este traballo. Gracias e moitos, moitos anos para Ponte nas Ondas. Lupe, vais ter de traballar máis os anos. Há pouco tempo fui ao Teatro San Xoán, Teatro Nacional San Xoán do Porto, onde un cenógrafo moito importante, que facía 80 anos, foi homenaxeado pelo Presidente da República, que pediu que traballase máis 10 anos, ou seja, até os 90 anos. Portanto, Lupe, eu acho que ainda te fican uns anos para traballar. E agora veio un momento, así, un momento que vocês gostan de fotografías ou non? Gostan, non é? Móstrase. Entón, é un momento de fotografía de grupo. Vamos, entón, reunir aquí a todos os premiados para facer unha fotografía de familia. E por qué? Porque queremos deixar un registro desta oitava edición, non é? Do concurso. Portanto, poden subir ao palco os que foron premiados. E mentras suben ao palco os premiados, contovos que dende este momento xa podedes buscar nos caixóns novas fotografías coas que participar na 9ª edición do certame de imaxes do patrimonio. Estas fotografías poderán vir acompañadas dun texto ou un audio. As bases xa se poden consultar en www.pontenasondas.org. Ide subindo para encher este escenario de premiados e así poder facer esa foto de familia que quede sempre nos corazóns de cada un.
xuntarse un bocadiño máis. Xuntadevos máis. Algúns que se poñan Máis aquí. pequeniños diante. Por aquí. Botádevos máis pa diante, máis pa diante. Porque é importante que se nos vexan as caras e os sorrisos. Máis pa diante aínda, máis pa diante aínda. Aí están ben. Aí están ben. Vale. Ben. Ese sorriso. Están moi serios. Que sorriso. Hai que sorrir. Está xa? Está? Un aplauso forte para todos os premiados. Parabéns. E agora? Agora pedimosvos que vos quededes aquí, si queredes bailar con nós, deixades os premios ali atrás e enchemos o escenario, veña. Non se sedes cobardes. Veña, veña, deixades os premios por aí e imos bailar. Que imos bailar, Mercedes? Sí. Marcháronnos todos. Bueno, entón, non faz mal. A ver, vades deixar só a este mozo para bailar con nós? Que veña alguén máis, ó. Veña, veña, que suba alguén aquí tamén. Algún, algún. Antes falamos do patrimonio común. Ai, cuidado, non se me Vale, vale, xa cheja, xa cheja, xa cheja. Ok, sí. Vale, vale. Ok, vamos facer aquí varias filas. Botámonos para atrás. Ven, ven. Empeza ti, Mercedes. Ei. Non máis que non entramos máis, non entramos máis, non entramos máis. Entón, o palco é grande, podes chegarse un bocadiño máis para atrás. Abrimos brazos. Mentras eu organizo, botámonos un pouquiño para atrás. Mercedes, fala ti. Sí, vamos a abrir brazos. Temos espazo. Temos de ter espazo. Abrimos brazos, separámonos. Ok. Para bailar. Atención. Empeza, Mercedes. Non subamos máis, que non entramos máis no palco. Non entramos máis no palco. Podes ficar aquí a frente se queredes. Os que non... Podedes vir para aquí se queredes. Tedes espacio aquí. Entón, vamos... Co peciño, unha danza moito fácil. Subida un pouquiño o volumen. Silencio, respiramos. Temos que saber que imos bailar e para eso temos que escoitar, para que Mercedes poida explicarnos que imos bailar. Imos danzar o peciño. Todos temos dois pés. Están a funcionar os dois. Comezamos por un pé. Pode ser o direito, o deste lado. Como vocês tamén, levanten o rabiño, vamos. É para vocês, vamos. Arriba ese Q, que nós podemos decir Q. Fácil, moito fácil. Pé direito, coa pontiña cruza e descruza. Punta do pé, cruza e descruza, sí? Cruza e descruza. Poña aquí o seu peciño, moza linda, repimpin o pé do meu. Repimpin o pé do meu. Trocamos o pé. Levantamos os brazos. O outro pé tamén cruza e descruza, mas vamos saltar. Ele é torto e ele é dereita tan linda, e ele é como Dios lo deu. E ele é como Dios lo deu. Segunda parte.
Segunda parte. Como o señor da Serra, 3 pasos para un lado, 3 pasos para outro. Ora vira, vira, se non viro eu. Teu pai e meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, se non viro eu. Terceira parte, 3 pasiños para a frente. Non pode chegarse máis para a frente, senón podemos caer. Então vamos un poquinho máis para atrás. Terceira parte, 1, 2, 3. Ora, para a frente e atrás. 2, 3. A letra é moito fácil, diz. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. E ainda unha última parte na que podemos mexernos libremente. Cada quen como queira. Facendo esos movimentos que querían antes facer. Última parte libre. Preparados? Entón que soy o peciño. Esta é unha versión de Pés de Lã do grupo que temos Monse e eu. Vamos co peciño? Ficou moito triste. Vamos co peciño, se faz favor. Atenção, começa co pé. O pé. Muy ben. Troco o pé. Listo. Segunda parte. 3 pasiños para un lado y para otro. A frente y atrás. A frente y atrás. La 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 la. Libre. Podemos danzar libremente como queiramos. Atención, comienza otra vez. Puntiña do pé. Troco pé. Vamos. Atención, segunda parte. Boa, muito bem. Y a frente y atrás. Brazos no ar. Libre. Podemos bater palmas. Última volta, vamos. Aquí o seu peciño e o to lindo. Repim, pim, o pedome. Repim, pim, o pedome. Troco pé. Arriba. Y él es corto y o to lindo. Y él es como Dios lo ve. Y él es como Dios lo ve. Y ora vira, vira, se non miro eu. Teu pai é meu sogro, teu amor son eu. Teu amor son eu, teu amor son eu. Ora vira, vira, se non miro eu. Adiante. Y a frente. La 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 la. Moi ben. Bravo. Ide baixando algúns, pero Obrigada. non podemos rematar esta entrega de premios sen bailar todos xuntos unha muiñeira. Unha muiñeira. Entón, os que queiran bailar no palco con Mercedes, colocádevos aí.
Non moitos. Na muñeira non podemos ser tantos. E, dende o palco, vou explicarvos como se baila a muñeira. Deixadme un pouquiño de espacio, botámonos un pouquiño para atrás. Entón, na muñeira temos 3 partes. Vou explicar cousiñas que poidades facer dende os vosos asientos. O primeiro que temos é o descanso. Entón, no descanso facemos 1, 2, 3, 1, 2, 3. Os que estades sentados, os pasiños, vos levantades, e os pasiños pequeniños. 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Perfecto. Ese é un descanso. Outro descanso pode ser en lateral. 1, 2, 3, patada. 1, 2, 3, patada. 1, 2, 3, patada. 1, 2, 3, patada. Descansos listos. Despois do descanso, ven o punto. Brazos no ar. E facemos as cousas máis complexas. Imos empezar por un faciliño, que sería abrir, pechar e dar 3 saltiños. Abrir, pechar e dar 3 saltiños. Abrir, pechar e dar 3 saltiños. E agora vou a complicar un pouquiño. Adiante, atrás, estiro, encollo, xuntos. Adiante, atrás, estiro, encollo, xuntos. Adiante, atrás, estiro, encollo, xuntos. E o terceiro, adiante, atrás, e dou unha voltiña. Adiante, atrás, e dou unha voltiña. Perfecto. Xa temos o descanso, temos os puntos. E logo ven a volta, como eles van a facer rodas, eles poden facer rodas, pero nós imos facer un pouquiño para ali, outro pouquiño para ali, un pouquiño para diante e un pouquiño para atrás. E simplemente seguídeme que eu vou ser a vosa guía. E si aquí temos algún bailador e bailadora de muñeira experto, pode botar os seus puntos aquí diante. E os demais, seguídeme. Levantade o rabo da cadeira e imos ca nosa muñeira para poñer casi o fin a esta fermosa entrega de premios. Que soe a muñeira. 1, 2, 3. Levantamos a cabeza, poñémonos dereitos, moi ben. E agora ven o punto. Abro, pecho e dou 3 saltiños. Moi ben. Abro. Perfecto. Vou para lá. Media volta. Pa diante. Pa atrás. Pa diante. Descanso. 3 patadas. 1, 2, 3 patadas. Moi ben. ¿Preparados? Adiante, atrás, estiro, encollo, xuntos. Adiante, atrás, estiro, encollo, xuntos. Adiante, atrás. Atrás. Palá. Saltamos palá un pouquiño, brazos arriba. Pa outro lado. De frente. Adiante, atrás e dou unha voltiña. Outra voltiña. Adiante, atrás, unha voltiña. Adiante, atrás, outra voltiña. Imos. Viro. Pa adiante.
Pois casi estamos a piques de rematar. Mercedes, onde estás? Estou aquí, xa estou aquí. Estás aquí? Encantoume bailar aquí convosco, moitísimas grazas. Foi un placer, teño de falar en portugués. Foi un placer para as armadanzas compartillar convosco esta mañá de xuva, estes premios, estes recoñecimentos. Muito obrigada. Non se esquezan que a linguaxen, a música e a danza constroen pontes para un mundo mellor. Grazas a Ponte nas Ondas polo voso traballo. Sodes un exemplo a seguir, unindo persoas, respetando as culturas e a diversidade e buscando sempre puntos de encontro. E grazas tamén a todos e a todas por facer realidade estas pontes. Ata o vindeiro ano, se nos cadra, e ata sempre. Adeus. Muito obrigada. Obrigada. Boa viaxen. Do Minho ouvi cantar e sonhei contigo. Do outro lado da raia cruzamos esta nossa vala. Vamos embora, volver pra lá, bem longe de ser mais canto de Asialalás. Que vivam por muitos anos as nossas 7 mulheres do Minho. Vivam as 2 margens do rio. Vão-me embora, vão-me para lá, havemos de ser mais canto viras e alalá. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Lisa, meu amor. Ouvi ao longe milheiros de vozes, senti mais perto Galiza e Portugal. Passei a ponte e trouxe uma flor, do outro lado do Lisa, meu amor. De Portugal